E a veces poñome nervioso, digo, que terei que almosarlles esta xente dunha orquesta sinfónica? Pois levo a música da miña terra e da miña vida. Ten un verdadeiro protagonista que desinteresadamente cédema e permite que todo as xentes do planeta poidan escoitar este instrumento que é Carlos Tallón, que tivo a sensibilidade de recollela do mundo.